Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Inés Monteagudo, portavoz do Partido Popular no Concello de Muros. Señora Monteagudo, moi boa noite e benvida, como estamos? Boa noite, moitas gracias por recibirme en esta casa, que xa sabedes que sempre agradezo vir. É un placer, máis ou menos así cada niño tócanos un repaso da política municipal, pero hoxe temos que abrir coa política nacional. Como se despertou e como recibiu a noticia da imputación do expresidente Rodríguez Zapatero? Bueno, xa sabes que para as mañáns me dedico ao meu traballo e as noticias as vexo pois un pouco de refilón, pero evidentemente unha noticia desta fundura e destas dimensións pois calou en todo o mundo. De feito era un comentario xeralizado en todos os sitios polos que eu pasei hoxe. Bueno, non por inesperada, pero bueno, sí, porque é preocupante a situación a que estamos chegando. Claro, e ademais é, bueno, que non haxa explicacións, que non haxa respostas do goberno, que non haxa pola implicación que ten, bueno, pois deixa un pouco o Estado e a sociedade un pouco en estado de shock, non? Informativo. Bueno, pero iso é o que veñen facendo todo este tempo. O que pasa que, bueno... Os socios de goberno que están apoiando e que acusan a parte investigadora, tanto a xuíces como a UDECO, a UDEF, que xa había acusado tamén, había preguntado por ela o presidente catalán, Jordi Pujol, non? Bueno, pues sempre cando hai unha situación que lle afecta a este goberno, os seus socios, bueno, os seus socios disculpan, non? E o goberno, pois o que ven facendo, bueno, pois é desprestixiando desde as propias institucións a independencia judicial, en este caso tamén aos investigadores, pero bueno, eu creo que a verdade é que é todo bastante penoso, que cheguemos a esta situación é bastante penoso. O desprestixio do país. Efectivamente, o que fai, ademais, e o acentúa o desprestixio do país é a crítica que se está facendo do Poder Judicial, da independencia judicial, e da investigación policial, porque eu creo que aquí, pois, cando teñamos uns investigadores nas forzas e corpos de seguridade do Estado que eran exemplo pois, en narcotráfico, en terrorismo, parece ser que en esta línea de investigación pois, son un desastre, según o que din. Entonces, bueno, é preocupante e é moi penoso porque pon en solfa, bueno, pois, todo o Estado de Dereito e nos, ademais, produce, eu creo que as cidadáns, os veciños, pois nos produce unha desazón, un desconcerto, unha desconfianza que despois é moi difícil recuperar. É moi difícil despois recuperar a confianza nas institucións, a confianza dos cidadáns no sistema, no propio sistema democrático do que estamos dotados en este país. Non sei se é que ese peligro non se ve, si é que se pospón perante outros intereses ou que o que pasa, pero bueno, a situación resulta desconcertante para todos. E o que resulta ainda quizá máis desconcertante é, bueno, pois é que hai unha especie de, casi diría, de conformismo na sociedade, o sea, que xa a xente non se arrebata por estas cousas que son graves, Presunción de inocencia total e que, lóxicamente, se defenda o próximo día, creo que é 2 de xuño, onde ten que comparecer ante o xuez, pero a verdade é que é impactante, non só a nivel nacional, sino internacional, hoxe en todos os medios que por primeira vez un expresidente do goberno sexa imputado deste xeito. E non por calquera cousa. Claro, non por os delitos que, bueno... Imos a Muros. Moi ben. Imos a Muros. Recordarlle aos telespectadores e a nosa audiencia que os resultados acadados no 2023 nas eleccións municipais que se van a celebrar no vindeiro mes de maio do ano que ven foron Partido Popular 5, BNG 4, Partido Socialista 3 e Muros Centrado 1 e gobernan en coalición ou en matrimonio Partido Bloque Nacionalista Galego co Partido Socialista. Que balance fai a señora Monteagudo como portavoz do Partido Popular destos 3 anos que levamos de mandato e que nos queda un aniño para ir a examen de novo ante os veciños de Muros? Bueno, eu creo que teño que facerche unha corrección. Non goberna en matrimonio. Hai 2 gobernos.
no Concello de Muros. Que matice todo o que considere. Hai 2 gobernos no Concello de Muros que van por libre, vale, e que se entenden para, bueno, as cousas que son de interés para ambos, que son basicamente as que se refiren pois as súas dedicacións. Pero manteñen convivencia ou rescinden convivencia? Bueno, creo que as propias manifestacións que fixo aquí a portavoz do Grupo Socialista non hai moitos días, pois dan boa conta de cal é a relación que manteñen entre eses 2 gobernos. De feito, ela alega sempre ignorancia cando hai que exixir algunha responsabilidade política ao goberno do Concello por algunha cuestión, ela sempre di que eles non son partícipes, que non lles contan, que non saben. Entón, a conclusión é que non hai un goberno. Hai áreas repartidas entre 2 grupos que funcionan por libre. Eso é... Cada un ao seu e en contra de cada un, ou do outro. Sí, bueno, non é nin o primeiro, nin o segundo, nin o terceiro pleno no que se votan en contra das propostas uns de outros, o sea, que non é unha cousa que nos inventemos nós, vamos, quero dicir. Entonces, bueno, deses 2 gobernos que hai, ou 2 seccións, ou 2 apartados, que parece ser que funcionan de forma independente, porque un non sabe o que fai o outro, pois se pode facer un balance das áreas que leva cada parte, digamos, vale? Entón, bueno, a Grupo Socialista leva a parte de deportes, leva a parte de cultura e turismo, e leva tamén Facenda. Eu creo que comentaba aquí xa na última vez que estuve aquí, no repaso que lle fixemos o ano pasado a situación do Concello de Muros, comentaba aquí que tiñamos a impresión de que o Bloque iba pouco a pouco comendo as competencias o Grupo Socialista. Esa impresión é unha evidencia xa a día de hoxe, porque, bueno, prácticamente en cultura, pois, non ten contido a día de hoxe, excepto as bibliotecas e o cine e o teatro, o resto pois está asumido ou ben por lingua, ou ben por ensino, ou ben por outras cousas. A única área que ten certa, máis autonomía quizás é a de deportes, aínda que tamén están, digamos, afogando un pouco pois estas últimas probas deportivas. Sabes que en Muros temos un mundo deportivo pois con moita actividade, moitas asociacións, organizan moitos eventos, ademais importantes e que traballan moi ben. Bueno, se estaban queixando pois últimamente de que as colaboracións que tiñan do Concello, pois que lle proporcionaba os trofeos, as medallas para os nenos, os tal, que eso xa, que este ano xa non había, que tampouco xa lle estaban quitando eso tamén, e funcionan, bueno, pois con voluntarios, basicamente, todo fan eles. Entón, creo que aí era a área que, bueno, que pouco tiña certa tal... Sigue a mesma línea que as outras líneas de externalizar servicios, contratar, pois non se cubren baixas na piscina ou nos monitores deportivos, se contratan empresas por fora, bueno, en esa mesma línea que xa é a general, que levan, eso sí que aí coinciden os 2. E despois, bueno, en Facenda, pois en Facenda levamos un presuposto en toda a legislatura, o sea, que chegou a contar, que con iso creo que está dito todo. Temos un plan económico financiero en vigor para a corrección de medidas, un plan que bueno, que o que a medida que estrela que ten é a de subida de impostos, e iso foi o que efectivamente fixeron, e para iso sí que se puxeron de acordo, pois se subiron as tasas do lixo, se subiron pois as tasas de lume, se subiron todos os precios públicos pois de actividades deportivas, das escolas deportivas, dos obradoiros culturais, todo eso se subiu o precio. Pouco que se sube, pero bueno, é significativo que se concentren as subidas de precios en cousas que son pois as máis populares, digamos. Pero claro, ten a súa lógica porque é onde hai moita xente e onde a subida pode ter certa... E a prestación de servicios acompaña a subida ou... Non, prestación, a ver, non desde esta legislatura non se implantou ningunha cousa que non houbera. Non hai nada que non
que non se estuvera facendo no Concello. Non hai ninguna proposta innovadora, non hai... se sigue cas clases de cociña, bueno, se sigue cas cousas que xa existían de antes, algunha das que nos implantamos, que un exemplo é ese das clases de cociña, que tuveron moito éxito, e bueno, non houbo ningunha iniciativa reabrir o cine, que sí que estuvo cerrado durante un tempo, pero, bueno, externalizando o servicio de taquilla, que hasta certo punto, non sei hasta que punto iso é correcto, porque, bueno, te estás cobrando cartos unha persona que non é do Concello, non ten ningunha competencia para cobrar. Despois falamos de turismo. En turismo, pois mira, temos o Cachón cerrado, temos o Camping da Bouga cerrado, nin están, nin se lle esperan os pliegos, levan pois 2 anos dicíndonos que bueno, que están cos pliegos, pero evidentemente vai a ser moi difícil que nin siquiera para o ano que ven o camping este funcionando. Son unha instalación que ten 50 anos, quer dizer, que levaba funcionando 50 anos. Entón, bueno, ter 3 anos, 4 anos cerrado ese establecemento, pois a verdade é que é bastante un sitio super emblemático do noso Concello, un camping que tuvo sempre... Que sempre atrae xente, sempre veciños, tuvo actividade. Claro, e beneficia todo o entorno, claro. E agora, pois, ao último, pois, foi cerrar a pasarela de Louro, que efectivamente está en mal estado, pero, bueno, o mantemento desa pasarela é unha competencia municipal, ten que facelo o Concello. Nós, no seu día, fixemos mantemento, traballamos con Costas para que renovasen unha parte do paseo, Costas o fixo, renovou unha parte do paseo, pero, lóxicamente, pois, é unha infraestructura pegada ao mar, que ten moitísimo tráfico, ademais de persoas, porque é moi utilizada por os veciños de Muros, de Louro e de toda a redonda, e, desde logo, polos nosos visitantes. E bueno, non se fai ningún esforzo máis que... Mantemento, reparación, non está previsto. Se vallou e se cerrou. Porque está mal e punto. E o Cachón, pois, pasou o mismo. Estamos a portas do Brán. Xa, pero xa o ano pasado, pois, estuvo o Cachón, que é un sitio tamén emblemático do noso Concello, pois estuvo cerrado, e este verán, pois, volverá a estar cerrado. E a xente, pois, se quere ir á playa ou quere ir andando de Muros a Louro, pois terá que ir pola carretera, porque por o paseo, pois, non vai a poder ir. Entonces, bueno, que decir, soluciones pocas, vale? O apoio ao comercio, porque o turismo é apoio ao comercio, tanto no casco urbano como no resto, as axudas e as campañas de promoción. Bueno, tamén falaramos deste tema o ano pasado, que recordar, e che comentar as campañas que puxeran de consumo consciente, que, bueno, que ao final non tuveron esa repercusión no que foi o comercio. Este ano a campaña comercial que se fixo foi repartir bolsas de papel aos comercios, e punto, e nada máis. Despois temos a parte do BNG, vale? Que, bueno, pois, cultura, lingua, urbanismo, servicios sociais e personal. Bueno, en urbanismo, pois, seguimos con máis de lo mismo, se externaliza os servicios, se contrata un asesor urbanístico externo, un asesor xurídico externo de urbanismo, bueno, en cultura, pois, siguen cas mesmas actividades que había, tampouco non se descubriu nada novo, non se fixo nada novo. De feito, pois, acabamos de celebrar o Día das Letras Galegas, non houbo ningunha actividade, bueno, conmemorativa salientable para nada, e de personal e de servicios sociais, pois, que chegou a contar. Sabes que acaban de condenar o Concello precisamente por vulneración de dereitos fundamentais dunha traballadora de servicios sociais para máis INRI. Entonces, bueno... Pero isto ten unha trascendencia máis alá da condena ao Concello a indemnizar a esta traballadora, non? Porque aquí hai un edil implicado e vostedes piden, lóxicamente, a admisión.
Bueno, nos costou bastante chegar a pedila, porque quero decir, nos presentamos unha moción para debatir no pleno ordinario do mes de abril, non a levaron a pleno, en vez de presentámola por urxencia en ese pleno, non se acordou a urxencia, pedimos a celebración dun pleno extraordinario, o convocaron modificando a orden do día que nos pedíramos, cando eso non se pode facer, tuvemos que presentar un recurso á convocatoria, para que modificasen a convocatoria e recolleran os puntos da orden do día que nos queríamos que se trataran. Bueno, finalmente non lles quedou máis remedio, porque así o manda a lei, que modificar a convocatoria, aínda que sin recoñecer que fora polo recurso que nos presentamos. Bueno, se fixo un pleno extraordinario cos 5 puntos que nos falábamos no primeiro. Lóxicamente, pois o que facíamos era instar o Concello a acatar a sentencia e a darlle cumprimento, porque é unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia. Por que dudou ou por que se retrasou ou por que non quería? Por que se retrasou o pleno? No, o Concello porque non quería acatar ou porque dudou ou porque... Bueno, en principio anunciaron que estaban estudiando presentar un recurso de casación, que é unha cousa disparatada, porque a sentencia, primeiro, que é clarísima, segundo, os feitos que declaraba aprobados a sentencia xa viñan probados desde unha sentencia de distancia, que decir, os motivos da casación son moi tasados, entón non había ningunha xustificación para presentar recurso de casación, era, bueno, alargar la agonía, digamos, non era outro. Supoño que a idea era, pois, unha patada para adelante e seguir tirando, que decir, bueno, o anuncio de casación, tes un tempo para anunciar que vas a recurrir en casación, despois tes outro tempo para sustanciar o propio recurso, pero era evidente que non tiña cabida presentar recurso de casación en este caso. Bueno, finalmente, visto que non iban a ter ningún futuro con ese recurso, bueno, pois decidiron acatar a sentencia e agora o que teñen que facer é cumplila. Non sabemos como a van a cumplir, porque eso foi unha das cuestións que nos porque o que a sentencia declara é que se cese na conduta vulneradora. E, bueno, aparte de indemnizar a traballadora polos danos morais que lle ocasionou e condenar ao Concello por comisión dunha infracción moi grave. Que van a facer? Pois non o sabemos, porque o que fixeron hasta ahora, pois, xa no seu día, nos levamos máis dun ano preguntando en todos os plenos o que pasaba con isto. Con isto e con outras cousas que tamén pasaron co concelleiro de personal. Sempre nos contestaban dándonos largas, bueno, que non, que tal, que tumba, que darama. Preguntamos polas visitas de inspección de traballo, que resultado tiñan, tamén nos foron dando largas e, bueno, isto finalmente pois reventou nunha condena por unha infracción pois moi grave. E non, a solución que deron pois foi que o concelleiro se comunique cos traballadoras por correo electrónico e constituir un comité de seguridade e saúde no que está integrado el, que foi a persoa da que partiu a orden que fixo que o Concello fose condenado. Entonces, bueno, parece todo un pouco... Quen se opón a isto ou quen solicita, ademais do Partido Popular, que o concelleiro dimita? Algúnha outra forza política? Sí, bueno, o compañeiro de Muros Centrado, que de feito... O Partido Socialista? O Partido Socialista, pois aparentemente tamén o pedía, pero no pleno votou en contra, por lo cual, pois, bueno, votou en contra, dous dos seus membros votaron en contra das nosas propostas, un abstívose, supoño que coa intención de que a alcaldesa utilizara o seu voto de calidade para rexeitar as propostas que nos presentamos, como así foi, hasta que me deixaron participar, porque, bueno, chegou un momento en que eu contestei de forma, a verdade que inocente, a unha pregunta e me votaron. Como afecta isto a situación dos traballadores do Concello e non só o servicio de limpeza? A situación da conflictividade co personal xa empezou bastante, un pouco tempo de empezar esta legislatura. Xa no seu día houbo, bueno, pois enfrentamentos cos traballadores públicos, ademais, a vista de todo o mundo,
quero dicir que non é unha cousa que se sepa en un círculo moi cerrado, porque foron en pleno curro da praza, diante de todo o mundo, algúns, outros en establecementos públicos, sobre amenazas de expedientes, se lles prometeu a unha RPT no primeiro ano que ainda hoxe está sen aprobar, entonces, bueno, a sentencia de instancia da que se recurriu recoñece en este sentido unha conflictividade laboral clarísima no Departamento de Servicios Sociais e diste, bueno... Claro, pero que recaia no xefe de persoal, o concelleiro que é xefe de persoal é complicado, non? Xa, é complicado e o lógico... ademais, eu digo de boa fe, nós levamos 2 anos polo menos advertíndolle de que esta situación se iba a descontrolar e pedíndolle que houbera un cambio de actitudes, porque, bueno, isto é un tema de actitudes e de formas que se descontrolou, vale? Éramos conscientes da situación que había e pedimos en reiterados plenos que por favor, que cambiasen as actitudes, que cambiasen as formas, que os funcionarios teñen o seu traballo, os concelleiros o seu, que non se pode suplantar os funcionarios no seu traballo pola parte política. Fixemos moitas advertencias en este sentido. Fixeron caso omiso e a situación degenerou no que hai. Por unha cuestión de tempo, señora Monteagudo, fágame un balance de parroquias, saneamento... Mira, en canto a obras... Pois a primeira obra que inaugurou este goberno, que foi o Parque Infantil de Muros, que deixamos nos feito, e a última que acaba de acometer, que é unha obra na Ribeira do Maio, que ademais tamén afecta ao saneamento en Esteiro, que tamén nos deixamos planificada, ainda que fixeron algunha modificación no proxecto, creo que prácticamente todas as obras que afrontaron, todas foron as que nos deixamos programadas ou planificadas. Nós fixemos un investimento moi importante en saneamento, somos un pobo marisqueiro, turístico, temos que cuidar o noso entorno e deixamos moitos proxectos preparados, feitos con financiamento, pois a Rola en Serres, que era un proxecto enorme, Serres é unha parroquia moi grande, onde está a Praia da Virxen do Camiño, que é a que ahora mesmo é a única que non é apta para o baño no noso concello, se fixe un investimento moi importante para tratar de revertir esa situación, se seguiu traballando e, efectivamente, eles executaron esas obras que nos deixamos, pero esas, melloras en camiños, en Abelleira, en Louro, pero aparte deso non poderon facer nada, porque todos os pós, excepto este último, que xa debía decantar moito, o dedicaron a gasto corrente. Plan de Obras e Servicios dependente da Deputación de A Coruña. Claro, entonces, todos os pós, hasta este ano, se destinaron a gasto corrente, entón as obras... as que estaban comprometidas e tiñan financiación, o resto, se gastas todo en gasto corrente, que ademais o fixeron ca excusa de que así eran máis áxiles para contratar as obras, porque, as obras do POS teñen o seu procedemento, resulta que o diñeiro se foi a gasto corrente e non se fixo nada. Entón, era unha situación tan curiosa que eu dixenlle, que van a chamar a atención, porque se vas á página da Diputación da Coruña, de plan único, todas as fotos de obras que salen son as que se fixeron no noso goberno, que vos van a decir algo, porque non fixeron ninguna sola obra. E, este ano parece que sí, que se destina parte do diñeiro a obras que quedarán comprometidas e executará o seguinte goberno, porque agora xa vai a ser moi difícil que se execute. De polígono industrial, de chan industrial, de atracción para... hai algo? Temos, a verdade é que aí hubo alguna iniciativa que tuvo o SEA de facilitar o acceso ao chan a través desa especie de renting do resultado, aí xa, varias parcelas adquiridas, unha por Gadisa, outra por unha panadería importante da parroquia da Abelleira, pero tamén, nos animamos a que trouxeran esas iniciativas para declarar polo pleno, iniciativas de interés, de emprego local, que lles bonifican as licencias, as tasas de obras e son benvidas sempre no Concello, pero non sei se non queren ou non tuveron contacto cos empresarios e tampouco o fixeron.
Hai diferencias de quen é o protagonismo da foto? Sí, bueno, moitísimas, as fotos son importantísimas. Hai un gabinete que se dedica a seleccionar fotos exclusivamente. A foto é un elemento trascendental en este goberno. Tamén quería facer uns partícipes en canto ao turismo dunha boísima noticia que foi a través da ría de Muros en Noia, que foi a declaración da Vía Quirinísima como itinerario cultural europeo, un traballo que hai que darlle os parabéns. A verdade é que ese traballo empezouse xa hai moitos anos por outra xente, nos continuámoslo no seu momento, e bueno, quería, aí sí que me gustaría felicitar a Ría da Estrela, porque creo que é un... Pero aí entran todos os concellos que forman parte da ría de Muros Noia. Na Ría da Estrela, sí, pero bueno, na Vía Quirinísima o que se integra é Muros. Porque Solo Muros? Bueno, a ver, entra como colectivo, como a Ría, pero a Vía Quirinísima, o viaxe de Pietro Querini, onde recalou foi en Muros. De feito, nós, cando estuvemos no goberno, unha das xornadas de Muros Miramar dedicamos a Pietro Querini, precisamente cando estábamos traballando na posta en valor de todo esa Vía Quirinísima. Dedicamos a que moita xente non sabía quen era. Sí. No, e o director xeral de turismo estuvo en Italia promocionando este convenio, este tipo de... Pero quere decir que o recoñecemento como itinerario cultural europeo, que lle corresponde a Muros. Corresponde a parte de Pietro Querini, que fixo desde Muros foi peregrinación a Santiago, pero bueno, ele estuvo en Muros en unha reparación da súa embarcación, e o que fixo foi en Muros, que estuvo foi en Muros. A cada un que lle corresponde. A cada un o seu, e a Muros non lle quitamos nada, e menos no día de hoxe. Foise noso tempo, pero tengo un minuto máis ou menos para dicir o que vostede queira o que eu non lle preguntín, porque aquí o tempo pasa máis rápido que en Muros. Bueno, eu sobre todo o que os veciños de Muros o que lle quere dicir. Bueno, xa anunciei o meu agrupación local e o meu partido e os meus compañeiros que a miña intención é non volver a presentarme ás eleccións municipais, e o que quero pois é agradecerlle de corazón a todos os meus compañeiros, a todos os veciños, a oportunidade que me deron de coñecelos, de tratalos, de, bueno, no que puden axudalos, pois axudalos, disculpar, que me disculpen aqueles os que defraudei, porque sempre hai xente que queda na expectativa, pero o que me levo desta experiencia destes 12 anos, pois é, sobre todo, un grupo de xente moi boa, un coñecemento de moita xente, de moitos veciños de Muros que senón non tería, vale? E un agradecemento de corazón ao meu concello. Despida de hoxe, pero vostede vai a continuar como portavoz hasta o último minuto, entendo. Por suposto que sí. A responsabilidades hai que asumilas hasta o final. Congreso, sustituto, quere adiantar algo? Ese é un traballo que xa arrancou na agrupación local e leva o seu trámite. Bueno. Pois Inés Monteagudo, foi un placer compartir con vostede estos anos e todo o que nos quede por diante. Se non en isto xa nos veremos noutras. Claro, se non en isto noutras, pero foi un placer e agradecemos ademais moito que haya participado hoxe nesta edición de Falemos, que se cumpren 3 anos prácticamente de xestión municipal, e desexamos moita sorte nesto e no seguinte que vai andar. Moi ben, moitísimas gracias. Moi boa noite a todos. Isto foi todo o que nos desde esta edición de Falemos con Inés Monteagudo, que lóxicamente veo a dar a súa versión e a falarlle aos veciños de Muros de como ela ve a política municipal e cal é o papel do Partido Popular neste concello. Estuvemos tamén con José Flores, o xerente da área sanitaria de Pontevedra o Salnés, porque, como todos vostedes saben, o Hospital do Salnés acaba de cumprir 25 aniños e se convirteu xa anos sendo un referente de calidade nos servicios sanitarios. E estuvemos tamén co director xeral da Defensa do Monte, con Manuel Francisco Gutiérrez, que vennos, estamos todos esperando polo verán, todos esperando polo bo tempo, pero hai que ter cuidado cos incendios e hai que cuidar os nosos montes, non só polo patrimonio que teñen dende o punto de vista paisaxístico, medioambiental, sino tamén económico, e o perigo que leva para os veciños que se poden ver afectados, e o gasto que se gasta, que se invirte na extinción, pero tamén o que se queima, que non volve hasta dentro de 20 ou 30 anos. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos. A semana que ven máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi bo día.